Boas a todos e a todas. Hoxe imos ver como configurar a corrección ortográfica de Word. Para modificar o idioma das ferramentas de corrección, temos que clicar na pestana Revisar. Dentro de Revisar temos un botón que se chama Idioma, que se lle damos a establecer idioma de corrección, aquí podemos seleccionar o idioma no que Word nos realiza as correccións e as suxerencias. Como vedes, a mí xa me saen aquí o castelán e o galego, pero tedes un montón, vale, de idiomas máis. Ademais de escoller o idioma, tamén podedes poñer que este se estableza como predeterminado, que significa que cando eu pecho Word e o volvo a abrir, ese cambio que fixen na configuración da corrección vai a quedarse xa guardado. Entonces vamos a establecer como predeterminado, ¿vale? O español de España, lle damos a aceptar e xa queda guardado. Cada vez que Word detecta unha palabra incorrecta, mal escrita ou descoñecida, vai a subliñar dita palabra en color vermello. Aquí vemos que temos unha palabra, vale, subliñada. Se lle damos o botón dereito do rato e ortografía, Word nos vai a facer unha suxerencia de como estaría mellor escrita esa palabra. Neste caso, como é un nombre propio, nos suxire outro nombre propio ou a palabra griego. Ademais, podemos engadir